Vou dicir unha desas cousas que cando as digo, hai xente que di non debías dicir iso. Seguindo co da cultura, eventos culturais, Galicia e Fran Fano. E vaia por diante que Fran Fano non dixo isto. Eu lín a Fran Fano e das cousas que dixo, si, traioas aquí ao contexto de Galicia e ao presente. Que digo eu que terá máis mérito que a dicir o que dixo Fran Fano. Dicir unha cousa nova. Vale. O tema é que hoxe vin un reel da TVG que saía Carmen Lomana, que atraen moito, e tiña así como unhas xoias, e agasallábanlle, ou así se entende, que non vou ver o programa inteiro, agasallábanlle unha das xoias, tiña que elexir unha. E saía un paisano que entendo que é xoieiro, vale? É dicir, unha especie de promoción do noso, e a Carmen Lomana, non sabía yo que en Galicia, que no hacéis bien los gallegos, conectando con isto que eu viña falando, non? En Galicia, tanto uns como os outros, hai certas lóxicas que son as que son. E traendo a Fran Fano, que el falou de outras cousas moi diferentes, non? De outro tipo de colonización, pero podémolo adaptar. Fran Fano diría algo así como que o pobo colonizado quere gustarlle ao colonizador. E aquí, hostia, e co reel da Carmen Lomana, que atraen moito, é ese momento de queremos gustarlle ao colonizador. Pero, ademais, a burguesía colonizadora, que é o que pasaba, non? Neste tema das colonias. É dicir, a quen marca o que hai que ser e todo isto. Mira, as xoias, que dá igual, calquera cousa, cando traen que bien se come en Galicia, que, bueno, es que todo lo hacéis bien. E pareceme tan representativo, non? Pero despois está o galeguismo, que para min sempre representa esas élites locais, esa nova burguesía que describía Fano, que di defender o noso, que pide a independencia, sí, mais non ten, pois a veces, unha idea clara desa independencia, unha idea clara do que se vai facer. E tamén quere gustarlle ao colonizador. E faino de outra maneira. Isto non o dixo Fano. Aquí sí que xa son eu. Na actualidade eu podería ver como a TVG, ese reel, representan o queremos gustarlle ao colonizador, e isto funcionaría na globalización, funcionaría, como digo eu, con calquera cousa. Aquí poderíamos falar de Karima Oliva. Como nos autocolonizamos, non? De todo iso. Pero agora viría os de la galleguidade, que lle chamo eu, non? A defensa do noso, o noso e tal. E estes queren facer outra cousa. Queren proxectarse para fora e dicir, aquí tamén temos Carmens Lomanas. Aquí tamén hai unha burguesía. E aquí entran os radares culturais. Queremos a nosa música, a nosa artesanía, a nosa, o que sexa, a nosa moda, o noso... E nos radares imos escoller persoas que lle somellen ás Carmen Lomanas e dá igual, porque estes son como máis perroflautas, eu chamolle can jaiteiros, sí. A esa outra burguesía, a ese rollito de esquerdas que vemos, non? Que xa non imos así encorbatados, pero que representan un tipo de burguesía. Como digo eu, os da Furgo, que son super hippies. Pero, bueno, metiu 50.000 euros en camperizar unha Furgo de tal hippie que é, non? Este rollo. E tamén, ao final proxectan. Que pasa aquí? Están os que queren gustarlle as Carmen Lomanas e os que queren dicir que aquí tamén hai Carmen Lomana.
E todo isto silencia o pobo e agocha a realidade do pobo. Ese pobo creador, cando falamos de creación e de cultura, queda invisibilizado e silenciado por quen di defendelo. E aquí poderían xa, se o traemos de Fanon á actualidade, non, porque están os de la Gallejidá, case queren dicir que os do PP de Galicia é o colonizador. Pero non é certo. É unha loita por quen decide que somos, como somos e como nos proxectamos. E aí están os radares, sí? E ao mellor hai un pobo que é crítico. É un pobo creador. É un pobo que, ademais, Fanon describeo tan ben, non? Cando ti chegas, el diría ás reunións de barrio, pois eu voucho dicir así, cando ti chegas á ruada, e o torreiro tá cheo de xente, a bailar, a cantar, pero tamén a falar da vida cotiá. Iso todo non é o que se proxecta. Iso é un pobo creador e logo as élites locais, e aquí xa serían unhas como as outras, están loitando e decidindo como imos nós proxectar isto. Pero cala, pobo, cala, pobo. Non digas ti como é. Non nos contes como bailas, non nos contes como creas, non nos contes o que opinas, porque estamos nós. E que vin o reel da Carmen Lomana e vino tal cual, sí. E estaba tomando un café e despois de velo e anotei para min, pero leóvolo. Como se Galicia non fose un pobo que crea libremente, que crea desde a vida, desa forma ontolóxica, que fala libremente, que usa a lingua desa forma ontolóxica dentro do seu contexto que é vida. Como se creásemos cultura adaptada ao de fora. Dame igual que sexa para que lle guste a Carmen Lomana, que para dicirlle a Carmen Lomana que aquí hai Carmen Lomana. Uns fano para agasallar aos de fora e os outros para amosarlles que somos iguais. E ademais fano desde un discurso de que somos diferentes, de que somos especiais, de que Galicia non é, sí, é dúas formas diferentes que nos levan ao mesmo lugar, onde o pobo creador, o pobo que está vivindo, que está falando a lingua, que está cantando, que está bailando, que está creando, está invisibilizado e silenciado, está representado por élites que se colocan en radares e deciden como amosar para fora ese pobo. E isto sí que o dixo Fanon, non? Falar en nome do pobo non é falar desde o pobo. Amosar esa cultura enlatada case, sacada dali do torreiro e posta aquí. Non é falar do pobo. Non é amosar o pobo. E acaba caendo no contrario. Silencia o pobo, invisibiliza o pobo. E estes son o tipo de cousas que a min a xente me di, non debías dicir iso. Eu falo de balde. Non estou en radares. Non lle debo nada a nadie. Non estou tremando da manta. Eu non son burguesía. Eu son pobo. E a moita honra. Tamén vos lo digo.